Ola, boas. Vedes, este lugar impresionante no que me atopo é o santuario inacabado de Fátima. Este santuario se empeza a construir por un crego, don Emilio, nos anos 40, pero, por falta de medios e de financiación, pois quedou esquecido, non? Vedes, eu estou agora no que é o altar do templo. Impresionante. É colosal. Vos recomendo que, cando paseis por Chantada, vexades o empeño que puxo este home en terminar ou en facer este templo. Ten unhas dimensións colosales. Incluso chegou a ter o ábside coberto, pero agora está, vedes, nun estado de abandono absoluto. Bueno, unha vez, hoxe aquí hai unha xente que vai gravar un vídeo. O entorno é ben escollido, curiosamente da nosa terra, de Pontevedra. Eu alguna vez teño visto aquí que algunha figuriña religiosa con flores, o sea, que alguén ten que vir ao lugar. E outras veces, pois, de algúns rituales non moi nosos. Ao fondo, o ábside, o que sería o altar do templo. Vedes? Vale. Estamos chegando á porta. Vedes que grande. É impresionante o sitio, É impresionante. Aquí hai unha tumba na que está enterrado don Emilio, artífice desta obra, que, como dicía, inacabada, e que é de grandes dimensións, non? Vamos a ver agora. Veredes a fachada grande, enorme, que ten o templo. Vamos, en frente ao templo, esa edificación tamén en ruínas e abandonadas, pois era unha obra deste home que tamén pretendía facer unha escola para nenos de educación especial. Tamén quedou esquecida, non? Eu vos recomendo que, cando veñades a Chantada, vos paseis polo sitio, que, aunque sea o recorde o empeño deste home, paga a pena vir e disfrutar un ratiño, non? Vale. E xa vos deixo. Espero que vos guste este sitio e que o apuntedes na xenda para próximas salidas na zona de Chantada. Veña. Deixamos que vai unha xente aquí a gravar un vídeo e non queremos tampouco andar polo medio a estorbar. Parabéns por escoller un entorno tan máxico ou tan descoñecido como este. Seguro que parte do traballo vai salir xa ben. Veña, ata loguiño.